A estas alturas, ninguén dubida do arraigo social do Festival Revenidas en Vilaxoán, pero ata agora non se contabilizara o impacto económico que a cita ten na comarca. Hoxe o Agadic presentou un estudo en colaboración coa Universidade de Santiago de Compostela, que cifra en 711.000 euros este retorno para Arousa. 711.000 euros como sumas dos impactos directo, indirecto e inducido. O gasto medio por persoa foi de 46,37 euros. O retorno económico do festival está entre 2,94 e 3,48 euros, é dicir, triplica a inversión. Estes datos obtéñense da análise de 1.230 enquisas directas a asistentes do festival, ademais das cifras que achega a organización do Revenidas. Segundo explican que a cita combine actividades gratuitas coas de pago, dificulta a recollida de datos, ademais de favorecer a heteroxeneidade do público. Estímase que hai sobre un 30% de persoas que asisten ao evento pero non entran aos concertos de pago. A nos sorprendeu-nos especialmente recollendo enquisas era a heteroxeneidade do público. Podías encontrar, sobre todo fora, xente de 3 a 99 e iso dá un carácter moi especial ao festival. O festival aproba con nota. Os asistentes puntúanno cun 8,2 de media. A localización e a súa integración na contorna é o mellor valorado. A zona de acampada, o peor. A nos cóstanos cada ano seguir mantendo isto, porque as exixencias tanto nosas, sobre todo de calidade e profesionalidade, son cada vez mellores. O que tentamos buscar é a excelencia e a perfección. O informe forma parte das accións desenvolvidas baixo a marca da Xunta Fest Galicia para promover Galicia como destino musical.